Asunto número 8. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á readmisión dos traballadores e traballadoras do GES de Afonsagrada e Guitiriz. 6 minutos. Ben, bo día a todos. O portavoz do Partido Popular. Sí. De todos é coñecido que recentemente se asinou a renovación do convenio de colaboración que se suscribeu entre as administracións autonómicas, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Deputacións Provinciais e algúns concellos en materia de emerxencias. O Grupo de Emerxencias Municipais do Concello de Afonsagrada, concretamente, formado por 12 traballadores que superaron o proceso selectivo fai máis de 2 anos, neste caso 13, pois se ve que un dos traballadores estivo de baixa médica, foi sustituído por primer suplente. No propio convenio do GES, suscrito daquela, recóllese que se creará unha estructura profesionalizada e permanente e no propio convenio faise a recomendación por parte da Xunta de Galicia e a FEGAN a que se continúe prestando os servicios os mesmos traballadores que o viñan facendo con anterioridade, apelando iso non a criterios de formación e profesionalidade. No mes de decembro, todos os concellos que contaban con GES, que eran 25 en toda Galicia e 7 na provincia de Lugo, comunicaron aos seus traballadores que finalizaba o contrato o 31 de decembro. E unha vez estaban en negociacións do novo convenio. Unha vez que se renovou, que se tivo coñecemento de que este convenio volvía a estar en vigor, porque houve unha renovación, todos deixaron sen efecto, ou case todos, a comunicación de cese, comunicándolles que continuarían prestando servicios ininterrumpidamente a partir do día 1 de xaneiro do 2016. Hai 2 concellos nesta provincia que non fixeron así, Fonsagrada e Guitiriz. No caso de Fonsagrada mantén os despedimentos e comunica que vai a convocar un novo proceso de selección e no caso de Guitiriz óptase pola continuación de algún dos 12 traballadores. Dentro do Grupo Provincial Popular, do mesmo xeito que os traballadores do Grupo de Emerxencias Supramunicipais no Concello de Fonsagrada, que se puxo en contacto con este grupo que represento, consideramos que esta decisión é totalmente ilóxica e inxustificada, pois entendemos que unha vez que se renova o convenio e unha vez que está garantido o financiamento, temos que facer un esforzo e manter os servicios e manter os traballadores. Teñen unha capacidade acreditada, unha experiencia na que se invirtiron tamén recursos públicos e, ademais, no seu momento superaron un proceso de selección. Todo parece indicar que se o resto dos concellos da comunidade autónoma, entendo que 23 dos 25 adoptaron esa decisión, non podían estar errados, nin podían vulnerar ningún procedimento. Que solicitamos hoxe ao pleno desta corporación? A adopción do seguinte acordo. Que ambos concellos declaren nula a resolución na que se acordou o despedimento dos traballadores e traballadoras que prestan os seus servicios no GES, en consecuencia, se proceda á readmisión destes traballadores na maior brevidade posible. A marxe de poñer en valor a experiencia destes traballadores, a marxe de poñer en valor o que invertiron na súa formación, tamén hai que recordar que o diñeiro do despedimento destes traballadores non deixa de ser diñeiro público, que entendemos, neste caso, podía evitarse ese gasto. A maiores diso, e co absoluto respeto á autonomía local, entendemos que se está poñendo en perigo a seguridade de veciños e veciñas o tempo que se está sen cubrir ese servicio. Por iso, neste primeiro turno, toda vez que temos a oportunidade de contar entre nós con unha das persoas, probablemente, o que asinou esas cartas de despedimento, que é o alcalde da Fonsagrada, pois pedímoslle que reconsidere esa decisión. Vostede, como sabe, representa un partido político, o Partido Socialista, que é moi defensor dos dereitos dos traballadores. Por esta afirmación non debe entenderse que o resto dos partidos non o son. De feito, varios grupos políticos xa teñen defendido esta situación en outras administracións. Pero ben é certo que moitas veces, e aquí nesta sesión plenaria, nesta pasada legislatura, sobre todo, que nos tocou vivir momentos moi complexos de moitos expedientes de regulación de emprego,
que adoptaban as empresas ou cando se analizaba a reforma laboral ou moitas situacións que se analizaron aquí, pois proclamábanse os grandes defensores dos dereitos dos traballadores. Ainda recentemente fixo unhas comunicacións públicas ou un dos voceiros do Grupo Socialista en relación aos autónomos ou ás empresas que contrataban traballadores dos ben empregado, defendendo os dereitos dos traballadores. Bueno, son algúns dos exemplos que veñen a demostrar que vostedes presumen, enténdame en sentido positivo, porque eu creo que iso é para presumir, de defender os dereitos dos traballadores. Pois agora toca abandonar a teoría e aplicar a práctica, non? Estamos nunha población que vostede coñece moito mellor que a min, permítame este atrevemento, creo que 12 postos de traballo en Fonsagrada pois son moi importantes. As persoas que no seu momento superaron un proceso de selección tiñan unhas expectativas de continuidade, non? Era un grupo de emerxencia que nacía para que fose estable, para cubrir todo o mapa da nosa comunidade autónoma. Recordo os anteriores grumires que foron sustituídos por estes grupos que, cando se recortaron os grumires ou se reorganizaron en función das isocronas, parece ser que era o criterio nun acordo entre a Administración Autonómica e as deputacións, moitos concellos, precisamente o que eu dirixo hoxe foi un dos afectados, viron que desaparecía os grumires. Cando protestábamos e reivindicábamos por que se nos quitaban os grumires, sempre se contestaba que se iba a un mapa de emerxencias estable, que se iba a un mapa de emerxencias en donde iban a ter traballadores formados e, certamente, estas decisións poñen en dúbida ese plantexamento inicial e poñen en dúbida pois a teoría que o partido político que vostedes representan veu defendendo nesta sesión e en moitos outros foros dos dereitos dos traballadores. Neste primeiro turno, nada máis. 6 minutos, voceiro do BNG. Bueno, antes de nada, primeiro, se na miña anterior intervención levantei un pouco o tono, que pido disculpas se alguén se sentira afectado ou ofendido de alguma maneira, pero o que pasa é que cando un defende o que cree realmente, pois ás veces faino con pasión, e a min ás veces a pasión embárgame, por decirlo de alguma maneira. En segundo lugar, alégrome do tono usado pola portavoz do Partido Popular, porque indica que este tema parece serio para ela. Eu gostaríame que corrixira o viceportavoz cando parece que só é serio para ela as cousas onde se xogan cartos. Non parecía moi serio aquí falar da supervivencia do idioma, nin parecía moi serio discutir sobre propostas a favor ou en contra, eu aí non me meto, para intentar aforrar que unha muller máis fora asesinada pola súa parella. Parece que só é serio, e dixo textualmente que era o primeiro tema serio que se trataba aquí, o tema de cando se xogan con cartos. Hai xente que en vez de cerebro ten unha calculadora, en vez de corazón unha caixa registradora, e parece que algúns que o demostran cando falan ou cando non se dan conta do que están a dicir. Bueno, en todo caso, a min non deixa de extrañarme que o Partido Popular trouxera esta moción aquí. Dixéronnos, cando o compañeiro vicepresidente expoñía a moción que trouxo o BNG sobre a solicitud dun xulgado de violencia de xénero, que éramos oportunistas. Eu non sei como se pode traer unha proposta sobre a violencia de xénero se encaixa unha muller, por desgraza, morta neses días. E creo que non somos sospeitosos de non estar sempre peleando por... Non digo que seamos únicos, digo nós en concreto, por que haxa medidas para evitar que sigan esta sangría que nos está a destrozar. Isto sí, penso que non é para nada oportunismo, senón que é algo que levamos facendo. Aparte que é unha campaña que está facendo en toda a provincia, dende antes que aconteceran o que aconteceu na provincia de Lugo. Pero, bueno, igual. O que sí me parece que no seu caso, si se pode calificar con un pouquiño de oportunismo. Non vou ser eu quen vou acusar os membros do Partido Popular de ser maltratadores, sobre todo en plan colectivo, non é esa a miña función, nos termos que antes se falou. Ora, o que sí que teño claro que por acción ou por omisión si maltratan constantemente os dereitos das traballadoras e dos traballadores. Por acción ou por omisión. Porque tanto se maltrata cando se levanta a man no Parlamento para aprobar unha reforma laboral que deixa sin dereitos ás traballadoras ou traballadores, como se maltrata cando se vota
nos congresos dos partidos correspondentes a quen vai facer eso despois. O sea, por acción ou por omisión, desde logo, o que están é maltratando ou estuveron maltratando continuamente os dereitos da clase traballadora durante os últimos anos. Ben, como agora parece que lles deu un ataque de defensa dos dereitos da clase traballadora, anunciolles que o BNG vai votar a favor da moción que presentan. Non pode ser de outra maneira, e vou tratar de expoñelo o máis resumido posible. Por unha banda, porque creo que non somos sospeitosos de non estar sempre ao carón daqueles traballadoras ou traballadores que son perseguidos ou que son despedidos cando nós consideramos que é feito de forma injusta. Vamos votar a favor porque aquí estamos tratando de un tema que me parece moi serio, moi importante e que dende o sindicalismo nacionalista se leva defendendo desde sempre, que é o dereito dos traballadores ou traballadoras interinos a permanecer no seu posto de traballo mentres que este se asista. A nós nunca nos pareceu moi normal que un traballador, unha traballadora que aproba unha oposición para un posto de interinaxe, se ese posto ao final se confirma como definitivo, teña que volver a presentarse a outra posición novamente competindo outra vez en igualdade de condicións cos demais. Unha persoa que desempeña ese traballo durante 1, 2, 5, 10, 20 anos ten perfectamente asumido, se entrou legalmente, entrou por unha vía ordinaria, a poder consolidar o seu posto de traballo dunha forma, non digo que directa, porque a lei sei que o impide, pero si hai mecanismos para facilitar esa incorporación ao que é o funcionariado, ao que é o persoal laboral, etc., sin ter que volver outra vez a pasar por un proceso de oposición. E así mesmo, tamén non podemos votar outra cousa porque xa na última semana de xaneiro, creo lembrar que o 26 de xaneiro, os compañeiras do Parlamento, do BNG no Parlamento Galego, xa presentaron sendas iniciativas idénticas a que presenta neste caso o Partido Popular solicitando ao Concello da Fonsagrada e ao Concello de Guitiriz que reconsideran a súa opinión, a súa postura. Eu, personalmente, xa en decembro, e o manifestei así en privado ao alcalde da Fonsagrada, compañeiro, neste caso, do Goberno da Diputación, que debera reconsiderar a súa posición. Ele supoño que terá os seus motivos para facelo, creo que se equivoca na postura política e creo que incluso se equivoca na postura legal. Mellor incluso reconsiderar a posición agora que teña que facelo cando o xulgado o abrigue. Dende logo, as traballadoras e traballadores, tanto de Guitiriz como da Fonsagrada, algúns deles por aquí presentes, poden contar co apoio do BNG para o que desexan e gustaríame que no caso do Partido Popular mantuveran esa postura no futuro e que conste que lo recordarei día tras día, pleno tras pleno, o que aquí están a propoñendo outros casos que seguro que, por desgracia, aparecerán ao longo da legislatura. Ben, 6 minutos. O deputado non escrito. Gracias, señor presidente. A verdade é que teño un dilema importante neste tema. Por un lado, compatibilizar os dereitos dos traballadores e, por outro, tamén a autonomía municipal. Este alcalde e o Concello de Becerría expresou reiteradamente que estas competencias, obviamente, non eran competencias dos concellos. Por parte da Xunta de Galicia, no seu momento, se acordou que fora así, que foran os concellos que asumiran estas competencias da contratación, e nós asumímolo, inda que xa en aquel momento, nos primeiros convenios que viñeron e que se fixeron, xa houve controversia pola forma de contratación, porque houve tamén concellos que non respetaron esas normas que viñan no convenio, que tiñan que afectar a todos os concellos e que fixeron unhas contratacións ad hoc cas que nosotros naquele momento denunciamos e que non estábamos de acordo. Na reunión da FEGAN, onde se acordou, que estaba presente o presidente tamén, acordouse a prórroga destes convenios, a maioría falouse dos pros e dos contras que podía ter a non continuación dos traballadores en cada sitio. Obviamente, cada alcalde, como ao final os concellos son os que deciden como contratan e o que fan, teñen esa autonomía municipal que eu non vou a discutir, pero que sí que creo que é un error que non se debe de facer se en algún momento algúns traballadores non cumplen ou non fan as funcións que lle corresponden. Eu creo que hai outros métodos para expulsalos, castigalos e incluso rescindirlles o contrato sin que teña que afectar a todos.
Eu, nun momento determinado, os traballadores de Fonsagrada dirixíronse a min e eu contesteilles por escrito carta que lle fixen chegar tamén ao alcalde dicindo que eu defendía e reivindicaba esa autonomía municipal, que eran cuestións internas de cada concello, pero que se alguén presentaba esta moción, este diputado iba a considerar que todos os dereitos de todos os galegos deben de ser garantizados e os servicios de emerxencia independentemente do lugar onde vivan, que é a cuestión final que nos motiva e que nos trae aquí. Ademais, eu aquí digo que teño un dilema porque, claro, cando eu escuito ou cando se presente e leo unha proposta presentada no pleno de xaneiro onde se decía proposta do Goberno da Diputación de Lugo para a mellora dos sistemas de garantía dos dereitos do persoal das empresas que realicen obras ou servicios para a Diputación Provincial, eu quero recordar agora que a Diputación Provincial vai a poñer o 100% do que correspondían ou está aprobado en pleno, non sei se é das mocións que se van a aprobar e cumplir ou non, vai a poñer o 100% dos recursos que poñen os concellos. E, empezaba que non é necesario estenderse moito sin facer unha analítica moi profunda para decatarse da perda de dereitos laborales que o conxunto da clase traballadora ven sufrindo nos últimos anos. O empeoramento continuo das condicións laborais foi o efecto inmediato desta perda de dereitos. Pois fala de outras cousas e que se rompe o concepto histórico de loita común polos dereitos laborais, deixando a súa defensa a forza que poida ter en solitario o persoal de cada empresa, forza que claramente será sempre moito menor que se estas reivindicacións se fixeron a nivel colectivo. Sei que os traballadores e traballadoras tiveran armas para loitar, para operse a estas situacións e moi dado ou se aceptaba a súa imposición ou se iba directamente ao paro. É certo que nin a Diputación, nin os demais, estou lendo parágrafos saltados, nin os demais entes locais teñen competencia para modificar a legislación laboral, pero que aquí deben primar, falaba de empresas que, cando menos, respeten escrupulosamente os dereitos laborais e que sigan a aplicar os convenios colectivos negociados polo conxunto de traballadores e traballadoras do sector, non permitindo que se entre na competencia dos baixos salarios, do empeoramento das condicións laborais ou da precariedade dos contratos. As institucións públicas, remataba, deben dar exemplo na defensa dos dereitos da clase traballadora e non só deben de ter obrigas sobre o persoal propio, senón que tamén as deberá ter en certas cuestións do persoal que traballa para as empresas que prestan servicios ou realizan obras para elo. Iso era a proposta de intención do Goberno desta Diputación no mes de xaneiro. Como, ademais, eu creo que debemos de compatibilizar as dúas cousas, esa autonomía municipal que debe ter o Concello para tomar esas decisións e que na contratación destes traballadores o fixo, como fixemos todos os demais, atendéndonos, obviamente, a ese convenio escrupulosamente, eu, en aras de que non haxa fricción, de que se traten de solucionar os problemas e que se chegue a un acordo de boa voluntad, non sei, xa non lo explicará o alcalde, en que momento do proceso está esta rescisión de contrato, pois propoño unha emenda que, se aceptada polo Grupo Popular, ven a dicir basicamente que, en vez de instar e exigirlle, pois que solicitamos ao Concello de Fonsagrada e ao de Guitiriz que estudien os actos administrativos que xa dictaron e os que lles queden por dictar sobre o acordo de despedimento dos traballadores e traballadoras que prestan os seus servicios no GES, de tal maneira que a prioridade sexa sempre a existencia do GES e que este este integrado por traballadores formados e con experiencia no servicio, como son os que actualmente estaban na Fonsagrada. Pola miña parte, nada máis e moitas gracias. Ben, 6 minutos o vocero do PSOE. Bueno, pues buenos días, presidente, buenos días, diputados, público en general. Vexo que aquí hai un grupo de traballadores dos GES, dos de Fonsagrada en concreto, e vai por diante o meu respeto polos traballadores e polos postos de traballo. Non obstante, o Concello de Fonsagrada, a Secretaría do Concello de Fonsagrada xa emitiu un informe no ano 2013 con relación á contratación dos GES, un informe que, de alguna maneira, decía que ese convenio que facía augas por todos os lados e que esa contratación dos traballadores, cando menos, era irregular, non? Eu creo que se un concello vai ser o responsable da contratación dos traballadores e solamente fai, con relación a ese convenio, firmar para adherirse a un convenio que firmaron outras 3 institucións, o menos que tiña que facer esas 3 institucións era incluir aos concellos dentro dese ámbito de negociación para que isto funcionara ben dunha vez por todas. Dito isto,
eu voulles ler unha acta de manifestacións que me fizo a secretaria do Concello da Fonsagrada con relación ao que foi a contratación dos GES e o que debe ser a contratación dos GES e tamén con relación a aquel primeiro informe que fixo sobre os GES. E dice o seguinte: Doña María del Pilar de Arriba Muñoz, secretaria interventora do Concello da Fonsagrada Lugo, con número de rexistro persoal 50211703 35A 3015, en situación de baixa por incapacidade temporal dende o día 12 de 1 de 2016, a petición do alcalde do Concello da Fonsagrada manifesta. En relación co expediente anterior de convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a FEGAM e as Diputacións Provinciais para a implantación de grupos de emerxencia supramunicipais GES, existe informe desfavorable por parte desta Secretaría de Intervención con data 17 de 6 de 2013 que consta no expediente. Con relación á adenda de modificación do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a FEGAM e as Diputacións Provinciais en materia de emerxencia e prevención e defensa contra incendios forestais para a creación e implantación dos grupos de emerxencia supramunicipais, enviado desde a FEGAM por enderezo electrónico no mes de decembro de 2015, sendo aprobado o texto definitivo por acordo do Consello do Goberno da Xunta de Galicia con data 17 de 12 de 2015, esta adenda prorroga por 3 anos máis a vixencia do convenio do ano 2013 ata o ano 2018. Maniféstase: por parte da Alcaldía do Concello da Fonsagrada non foi solicitado informe escrito de Secretaría en relación á adenda de modificación do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a FEGAM e as Diputacións Provinciais en materia de emerxencia e a prevención en defensa contra incendios forestais para a creación e implantación de grupos de emerxencia supramunicipais GES, que ao estar englobado dentro do suposto do artículo 173 do Real Decreto 2568 de 1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, non se trata dun informe de carácter legal preceptivo, que pasa de non haberse, que a pesar de non haberse solicitado informe por escrito, por parte desta Secretaría mantivéronse varias reunións ao longo do mes de decembro de 2015 co señor alcalde, nas que a petición deste informouse de maneira verbal acerca deste expediente, que nestas manifestacións verbais informouse do seguinte: que de conformidade co informe da Secretaría de Intervención de data 17 de 6 de 2013, dende o punto de vista das competencias das entidades locais, a asunción polos concellos deste servicio implican o servicio de incompetencias ou funcións supramunicipais no termo municipal e o territorio no que o Concello exerce as súas competencias. Artigo 12.1 da Lei de Régimen de Bases das Haciendas Locais. Polo que o municipio non pode actuar como ente público alén do seu entorno municipal a pena de incurrir nos seus actos en vicio de incompetencia. A Xunta de Galicia, as Diputacións Provinciais e as Mancomunidades de Municipios son as administracións competentes para prestar este tipo de servicios supramunicipais, pero non os concellos. En relación a medios persoais, a clausura da terceira adenda de modificación ou texto refundido do convenio remítese ao anexo 7º. Prevé a posibilidade de adscribir, subrogar ao grado de personal de emerxencia existente no Concello que fose seleccionado conforme aos principios de publicidade, mérito, capacidade podendo ser cubertas, o resto por concurso ou oposición de acordo co modelo de bases do convenio. A adscripción do personal existente no servicio que deriva da prórroga da vixencia do convenio por 3 anos máis de aprobarse vulneraría o ordenamento xurídico xa que ao continuar os traballadores seleccionados no ano 2013 conlevaría a conversión da relación laboral temporais que finalizan o día 31 de 12 de 2015 e que consta no expediente a comunicación aos traballadores con carta de despido remitida con antelación dos 15 días preceptivos en relación indefinida por fraude de lei coas seguintes consecuencias: que a xurisdicción social declare as adscricións ou prórrogas
ou continuación dos contratos en fraude de lei, declarando indefinida a relación laboral destes traballadores co Concello. Isto podría dar lugar á responsabilidade persoal dos concelleiros ou do alcalde coa aprobación da adenda de modificación do convenio e a súa prórroga ata o ano 2018. Permiten que sean as condicións para convertir estas relacións laborais temporais en indefinidas, conforme o establecido no artigo 24 da nova Lei de Emprego Público de Galicia. Así mesmo, según a información no informe de data 17/6/2013, ao Concello da Fonsagrada resultaría económicamente imposible manter 12 traballadores máis na plantilla, no caso de que os traballadores se convertan en indefinidos e no caso de que o seu momento determinado non se renovara o citado convenio. Lembrar que, mediante o acordo plenario de 28 de marzo de 2012, o Concello da Fonsagrada aprobou un plan de axuste que está en vigor, elaborado polo Concello de conformidade co regulado no artigo 7 do Real Decreto Lei de 4 do 2012 de 24 de febreiro, polo que se determinan as obrigacións de información e procedementos necesarios para establecer un mecanismo de financiación para o pago aos proveedores das entidades locais e informado favorablemente por resolución da Secretaría de Estado das Administracións Públicas o día 30 de abril do 2012. Así mesmo, informouse o señor alcalde de que, de conformidade co artículo 20.2 da Lei de Orzamentos Xerais do Estado para o ano 2016, resulta que durante o ano 2016 non se procederá a la contratación de personal temporal ni al nombramiento de personal estatuario temporal o de funcionarios interinos, salvo casos excepcionales para cubrir necesidades urgentes e inaplazables que se restringen a los sectores, funciones y categorías profesionales que se consideren prioritarios y que afecten al funcionamiento de los servicios públicos esenciales. Como consta en el informe de data 17/6/2013, o artigo 26.1 da Lei Reguladora de Bases de Régimen Local establece que os municipios, por sí ou asociados, deberán prestar, en todo caso, os servicios seguintes, en concreto, na letra C, nos municipios con poboación superior a 20.000 habitantes, os servicios de protección civil e prevención e extinción de incendios. Neste caso, a poboación do Concello da Fonsagrada é inferior aos 20.000 habitantes. De feito, segundo os datos do Instituto Nacional de Estadística, conta con 4.198 habitantes no ano 2013 e, se consideramos a poboación de toda a área fixada para os SES de Fonsagrada Meira, a poboación ascende a 6.489 habitantes. Isto supón que as funcións previstas no convenio non son servicios esenciais para este municipio. Con todo isto, dicir tamén que o Concello de Guitiriz emitiu un informe que nas súas conclusións dice se emite o presente informe con carácter desfavorable á adhesión por parte deste Concello á adenda de modificación texto refundido do Convenio de Colaboración dos GES 2016-2018. Mire, é a segunda vez que aviso, a terceira, a seguinte voto señora falar. Cándido. Porque usted deixalle falar máis de 1 minuto e medio. Argelio leva medio minuto máis, vale? Creo que deixei falar máis a usted que a Argelio. Entón, respéteme. Señora Cándia, sei que lle resulta engorroso escutar isto, pero permítame que les poña para que despois usted... Sí, muller. Pero se a prisa dos 6 minutos vai facer que os traballadores tean traballando ou non tean traballando, eu creo que é ese... A vontade. Fallando xa lle vimos. Intentando xustificalo, que é Señora Candia, distinto. cando te toque o seu turno, replique, vale? Quédalle claro? Quédalle claro? Non estou nervioso, estou moito máis tranquilo que a usted. Pasa que non respeta nada. Faga o favor. É verdade que... Mire, xa acabo, e discúlpeme que sea extenso na exposición. A adenda de modificación deste refundido do Convenio de Colaboración dos GES 2016-2018 aprobado polo Consello de Goberno da Xunta de Galicia con data 17 de 12 de 2015 non temos sinalados as consideracións xurídicas primeira, segunda e a terceira do presente informe, xa que tanto o Convenio de Colaboración inicial do ano 2013 como a adenda de modificación actual limítanse a regular os aspectos financeiros e as aportacións que corresponden a cada unha das administracións
intervintes. E dixo que se emite, e xa non leo máis nada, informe desfavorable. Co cual, dito isto, pois, lógicamente, e tratándose dunha competencia que solamente concierne ao Concello da Fonsagrada e baixo a responsabilidade que os veciños e as veciñas lle deron ao equipo de goberno da Fonsagrada, vaime permitir que eu, dentro do exercicio da miña responsabilidade, pois ese contrato finalizase cando finalizan todos os contratos. Cando a fecha que se pode cando se contrata dice que era o 31 de diciembre de 2015 e os traballadores acabaron o 31 de diciembre de 2015 e o Concello cumpliu religiosamente con esos traballadores. 3 minutos, a voces do Partido Popular. Mire, eu entendo que a veces os 6 minutos se fan longos cando quere evitar entrar no fondo do asunto. E o que me parece realmente é casi que ronda a falta de respeto a estes traballadores que neste momento están sen traballo, que veña aquí e que nos reproduzca literalmente 4 folios dun informe que como mínimo se ve que o leu poucas veces pola pouca soltura co que o leía, cando me parecía o máis elegante. Home, cala a boca. Señora Candia, usted pide respeto resumen. por demais, pois tamén lle indico e recálcolle que teña o mesmo respeto que usted pide para consigo mesmo. De verdade, a terceira vez voto doble. Vostede non lle fixo así á súa deputada, verdad? Vamos a ver, perdone que lle diga, non lle deixou acabar de falar a miña deputada, vale? Non lle deixou acabar de falar. Entón, por favor, limítese ao que ten que limitarse. Dito isto, creo que o máis elegante e respetuoso sería traer un breve resumen e que xustificara a súa decisión. Menos mal que ao final non lo deixou moi claro e dixo que era en exercicio da súa responsabilidade, tomaba esa decisión e como era o que mandaba en Fonsagrada, máis ou menos veu a decir que o que lle guste ben e o que non, que se aguante. Realmente, podemos facer outra interpretación, que está vostede a decir que dos 23 concellos da Comunidade Autónoma de Galicia que decidiron facer unha decisión bastante máis respetuosa cos dereitos dos traballadores ca vostede, cometeron unha irregularidade, porque non hai maneira de interpretalo de outro xeito. Eu non vou a traer aquí os informes xurídicos dos 23 concellos que renovaron os contratos deses traballadores, porque non me levaría moito máis tempo se faigo a reproducción literal e porque realmente creo que sabe perfectamente como a min que se de 25, 23, aínda que só sexa por unha variable numérica, hai moitas menos posibilidades de que se equivoquen os 23 que de que acerten eses dous. Por matemáticas, porque normalmente en xuicios de valor nunca solemos poñernos de acordo, pero os números sí que suelen ser bastante clarificadores. En este caso, por exemplo, pode ilustrar a miña exposición. Respecto á intervención do compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, quero facerlle tamén unha reflexión. Mire, isto non é oportunismo. Neste momento hai unhas persoas, Juan, Borja, José Manuel, Mariló, Eufrasio, Jesús, que están na calle, que son veciños dun concello desta provincia, e que están pedindo que se readmitan. Non vimos aquí a analizar o divino humano, que normalmente esas propostas a vostede gustalle máis, en donde sinte pasión, en donde se pon alterado de voz, en donde defende o idioma, que eu tamén o defendo, en donde defende outros principios que corresponden a outras organizacións a súa decisión. Neste caso, estamos nun asunto que afecta a familias con nomes e apelidos, algúns están hoxe aquí. Estamos, ademais, temos o privilexio de contar entre nós quen ten a competencia para declarar nulo ese acto administrativo. Estamos no lugar adecuado e cas persoas axeitadas. Por iso, traemos esa proposta, que lle agradezco, desde logo, o seu apoio. Dito isto é un claro exemplo de que o Partido Socialista unha cousa é predicar e outra cousa é dar trigo. Cando facemos análisis de outras entidades privadas, cando analizamos o Partido Popular, cando analizamos un despedimento con nomes e apelidos tamén desta provincia, veo aquí a criminalizarse a 40.000 responsables.
En última instancia, por suposto, o presidente do Goberno, pero o presidente da Xunta en multitud de ocasións tuvo ataques despiadados. Agora, temos a un alcalde socialista que asina eses despedimentos nunha actitude absolutamente distinta a outros alcaldes, moitos deles do Partido Popular, que decidiron continuar en vigor ese contrato en aras dunha xestión eficaz dos recursos, en aras de non destinar diñeiro público a despedimentos, en aras dunha mellor prestación dos servicios. Isto, agora, ten oportunidade de rectificar. Pídello, ademais, o seu socio de goberno tamén co Partido Popular. E pídenllo, sobre todo, os traballadores afectados, que, sen dúbida, teñen que estar por enriba de vostede e de min e tamén dos partidos que representamos. Ve, señora Candia, como é moito máis fácil predicar que dar exemplo. Sabe usted cando se pasou nos 3 minutos? 2 minutos, prácticamente. Pero ve como non é respetuosa co meu compañero. Moitas gracias pola súa xenerosidade. Ve como usted non é respetuosa co compañero. Dase cuenta? Dase cuenta? Vamos a acabar interrompiu nunha conversa civilizada. Eu sei que este tema lles incomoda, pero vostede renovoulles. Vostede ten un gesto. Vou dicirle unha cousa. Se me volva a interrumpir, aí botalo do pleno. E non lle volvo a decir. Capaz. Son. Ainda nunca Besteiro se lle ocurreu amenazarme dese xeito. Son que sí. É a segunda vez que aviso. Joder. Falta de respeto, unha falta de educación moi grande, de verdade, eu digo. 3 minutos, o BNG. Sí. Parece que a xente se vai empezando a estar cansada, que relaxa nas súas manifestacións. Señora Candia, non me ten que dicir os nomes e apelidos dos afectados, entre outras cousas porque algunha delas coñezos moito antes que a vostede e algunha delas concretamente xa tuven que axudar ou facer o que puiden defendéndoa de outro empresario precisamente un insigne militante do seu partido que incluso ademais probablemente axuda a financialo. É dicir, que non veña a min poñéndolle nomes e apelidos ás persoas afectadas porque aseguro que sempre os teño na cabeza e creo que non son sospeitoso de ser sensible cos dramas humanos que provoca o abuso ou a vulneración dos dereitos das traballadoras e traballadores. Eu aquí insisto que me gustaría máis ir ao fondo da cuestión. É dicir, o problema do persoal eventual no conxunto das administracións é un problema moi gordo, incluído nesta institución, onde os interinos, en moitos casos, tense que ir para a casa cando a súa plaza se consolida, simplemente polo que dicía eu anteriormente, que non se lles ten prácticamente en conta os anos que levan de servicios prestados desde que entraron a traballar. E logo, en canto á exposición xurídica que nos fixo o señor alcalde de Fonsagrada, Argelio, claro, é que eu falei sempre de persoal eventual, falei de probas selectivas, e que se falamos aquí da limpeza de con quen está a traballar a xente nas institucións públicas, empezando por esta mesma, eu non sei cantos terían que quedar traballando, Se empezamos a repasar os concellos de toda a provincia e incluir esta institución e analizamos como cada traballador e traballadora ao longo dos últimos 30 anos entraron a traballar nas institucións e que manda leite. Eu nunca na vida... Estamos falando de outro tema, non se me vaya pola rama. Nunca xamais... Non se me vaya pola rama, non me poña exemplos, eu non teño nada que ver. Nunca xamais, a hora de defender os intereses, os dereitos dunha traballadora, o traballador me preguntei como entrar a traballar. Simplemente o feito de estar ocupando un posto de traballo dalle dereito a exixir que ese posto, mentre exista, se manteña e que non ter certa ventaxa, por así decirlo, a hora de continuar a traballar nel. Eu solamente insistir, ceñíndome exclusivamente ao tema, insistirlle outra vez de novo a Argelio, díxenllo de forma privada, digo yo aquí en público, non cambio para nada as miñas palabras, que reconsideren a súa posición e, se é posible, que intenten chegar a un acordo cas traballadoras e traballadores e que poden seguir prestando os seus servicios como viñan prestando ata de agora. Nada máis. Gracias, señor presidente. Eu, a verdade, presentei unha enmienda aí de sustitución, non sei se é aceptada ou non polo Partido Popular. Básicamente, o que buscaba era que, dado esa confrontación que hai entre dereitos e informes, pois por parte do Concello se estudiara, se mirara se hai unha posibilidade de acordo en función tamén de como estén os trámites determinados. Como dixen anteriormente,
o que non podo votar é fai un mes a defensa dos traballadores e agora votar en contra. Non podo mandarles unha carta dicíndolle que se iso ven aquí eu vou apoialos despois facer o contrario, por coherencia e por honestidade, inda que algúns non o entendan, probablemente vou a apoiar esa moción. Nada máis e moitas gracias. En 3 minutos o vocero do PSOE. Ben, sinto moito que o portavoz do Partido Popular non apreciase a miña fluidez ao ler. Eu sei que caracterízase precisamente por ese lenguaje sibilino con torpedos permanentemente á línea de flotación, pero non lle vou entrar neso. Eu creo que usted e eu, que nos sabemos ver neste pleno moitas máis veces, lle aseguro que me entender. Con relación aos GES, os informes desfavorables, todos estes que había, pero voulle dicir outra cousa. Ustedes que tanto defenden a implantación dos GES no territorio galego, e entendendo eu tamén que é un servicio importante, moi importante para os concellos, eu voulle dicir que no Concello da Fonsagrada os GES empezaron a traballar de 2 de setembro de 2013, que por parte da Xunta de Galicia falouse daquela e alabouse que se iba a facer un importante esfuerzo en adelantar os cuartos para que os concellos puderan funcionar, que os concellos ten a obligación de cumplir ca estabilidade presupuestaria, como usted sabe tamén que é alcaldesa, e que, lógicamente, cos datos que eu teño aquí, comenzaron o 2 de setembro de 2013, o balance o día 25 de outubro de 2014, 14 meses despois, é que os ingresos que tiña o Concello polos GES eran 51.112,6 euros, nos que 44.748,98 aportounos a Diputación e os gastos de persoal suman 1.500 euros mes por persona. Por 14 meses suman 252.000 euros. O desbroce de 2 anos a 2.250 euros hectárea por 54 hectáreas son 121.500 euros. O total de gastos nese momento era de 373.500 euros, co cual o balance a favor do Concello, nese momento, 14 meses despois de empezar os GES, eran 322.387,4 euros que se lle adeudaba á Administración local da Fonsagrada. E eu falo da Fonsagrada. Entonces, si todo isto se pretende que continúe durante 3 anos máis, o Concello da Fonsagrada dice que non aos GES, porque non é competencia do Concello da Fonsagrada precisamente os GES. Nós non tuvemos antes Grumir, nin tuvemos outras moitas cousas que dispuñeron outros concellos. Pero o que sí temos é a responsabilidade sobre o que aprobamos en pleno, que era a estabilidade presupuestaria. E como a Administración por arriba de nós contribuye permanentemente a que esa estabilidade non exista, e despois, cando se nos saca nos medios de comunicación, dícese que somos os concellos dos peor pagadores precisamente porque as outras administracións incumplen co Concello da Fonsagrada. Entonces, con todo eso, e baixo a miña responsabilidade, como lle dixen antes, e a miña responsabilidade, e con todo o respeto aos traballadores e aos puestos de traballo, que me gusta Caixa, que é na Fonsagrada, Caixa de puestos de traballo, nos queremos garantizar o mellor funcionamiento dos GES. E estes traballadores que ahora mesmo foron despedidos, porque así estaba contemplado cando se contrataron. O contrato iba desde tal punto a tal punto. Acabouse o contrato como o resto dos traballadores foron para a casa. Como se foron os que se contrataron ca Diputación, que tuveron 15 meses. Ou como se foron os que se contrataron a través da Xunta de Galicia, que nunca 15 meses durou o seu contrato. En fin, despídese cando procede despedir. E agora, como dice aquí o propio adenda do convenio, dice todos aqueles concellos que a asignatura do correspondente convenio dispoñan de persoal seleccionado consonte cos principios de publicidade, mérito e capacidade destinado ás tarefas de atención a emerxencias, poderán ascribilos ao devandito servicio, e os que non resulten cubertas a través desta ascripción procederán a ser cubertas
mediante a modalidade de concursos de oposición. Dice que poderán. Entonces, o Concello, que é quen contrata, pois dice si siguen ou se non siguen. E no caso do Concello da Fonsagrada, non siguen. Así que, dito isto, visto que aquí a pluralidade, non me extraña que vayamos ter goberno en Madrid, porque, visto que pasou aquí, podemos ter goberno en Madrid tranquilamente, porque pódese confabular o mundo contra o mundo. Así que, dito isto, e co debido respeto, poño por diante aos traballadores, o Concello da Fonsagrada non dá marcha atrás, nin vai dar marcha atrás. Deso responde o seu alcalde aquí presente. Así que, moitas gracias a todos e buenos días. Mire, para cerrar o meu turno de exposición, eu o que pretendía dicirlle co da lectura é que estábamos perdendo moito tempo na intervención para ver realmente quen era o responsable, non? A medida que foi pasando a súa intervención, quedou bastante claro que se é unha decisión unilateral do seu responsable, que o alcalde é vostede. Pero si lle pido que non se escude en informes cando hai 23 concellos que fixeron o distinto a vostede, que teñen unhos secretarios habilitados estatales e que informaron favorablemente. E tampouco se escude nunha situación económica porque sabe, como a min, que neste momento o Concello, neste convenios, vai a poñer 0 euros. E habendo un plan de axuste, que tamén teño información sobre o tema, as contratacións, cando o plan de axuste limita as novas contratacións, sempre, redactado dun xeito ou doutro, se especifica, salvo que veñan financiadas ao 100% por outras administracións, porque indudablemente non afectan á economía do Concello. En todo caso, permítame, co maior respeto, e pídolle disculpas se antes yo ofendín co da lectura, que sabe que o respeto como compañeiro, queda perfectamente aclarado que foi unha decisión do alcalde da Fonsagrada e que non rectifica nin que llo pida o Partido Popular nin que llo pida o seu socio de goberno. Dito isto, os traballadores saben que desa decisión teñen un único responsable. Non é a Xunta de Galicia, non é a Deputación Provincial de Lugo, nin é a FEGAN, é o alcalde da Fonsagrada. Por alusión medio segundo. Por alusión á financiación. Por alusión á financiación. Neste momento, por alusión á financiación, nada máis, non vou entrar no tema do descrédito que usted pretende da miña persona. Por alusión á financiación, decir que neste momento, nesa adenda de convenio, a Diputación poi 20.000 euros, o Concello 22 e 68 o resto. Así que de financiación cero, nada de nada. Coñecerá o acordo da Deputación no que usted é deputado, non? Coñeceráo. Bueno, por favor, hoxe vimos que un informe onde digo Diego, pero que poña en duda os acordos que vota usted a favor, pídalle unha copia. Vamos, é que... Depende se se abordan os presupostos, señor alcalde. Mío, bendito. Vale. No, moi ben. Unha vez debatida, non vamos a entrar nos temas dos GES, que eu creo que é unha cousa individual de cada concello, ainda que se diga o que se diga, o convenio dos GES é ilegal ou prácticamente ilegal por casi todos os lados, e non vamos a entrar. Aos concellos só nos toca aguantar os GES. Perdón, eu dixen que prácticamente era ilegal, non dixen que iba a deixalo. No, porque a mí non me puxo inconveniente o secretario. Se me pagan inconveniente o secretario tamén supoño que o deixaría. E teño sin cobrar 160.000 euros do 2014 a 2015, tamén yo digo claramente. Vamos a pasar a votación da moción. Votos a favor? Vamos a sometela a debate nos mesmos términos que a presenteu, se non lle importa. Votos a favor? Votos a favor. Contra? Vos non votastes? Sí, votou a favor. Era como votou. Bueno, despistos. Despistos. O que importa é o que dixo.
pregunta está sexta. Tú e Raúl e a outra fará as unhas carreteras de Ramiro fará. Entón, Noveno punto.